Xa que sabes, poderías me recoller os pantalones que ten na veciña, por favor? Aboa, ahora non podo, que teño presa. Hola, nena. Hola. Que queréis facer hoxe? Apetece vos ir mercar roupa? Pois hoxe hai unha festa na casa de Xoan, imos. Es que esta noite ia hacer coa miña familia nun restaurante chiquito. Pero poderéis ir outro día, esta festa non se vai repetir. Porfa, hai moito que non seguimos de festa xuntos. Veña, va, xa o ranxarei coa miña familia. Pero que crees que faz? Hoxe quedáramos coa Aboa para ir cear. Ademais, ela elixiu o teu restaurante favorito para asegurarse de que viñeras. Pero que te importa que fago o que deixe facer? E a miña vida non a vou vivir sempre a vosso carón. Non é que a vivas a noso carón, é que tes familia e tes que coidala. Podías primeiro quedar coas túas amigas e tamén ver a cea. Que tes tempo para todos. Cando a Aboa non estea vas a arrepentir. Non me amoles, a boa está perfectamente. Está máis sal cunha leituga. Non lle das tantas voltas. Vais a dormir, pero esta conversa a teremos mañá. Que isto non vai quedar así. Nena, estruxin isto, que sei que a Xana lle gusta moito. A boa, xa que ti, iso non me gusta. Come un anda. Que non quero. Xana, trata ben a Aboa, que o único que quería é ter un bo detalle connosco. Valora un pouco máis as cousas. Tranquila, Area, non pasa nada. Sí que pasa, Aboa, ten que tratar ben as persoas cando o único que queren é axudar. Non sexades pesadas, o como é isto. Que é ese ruido? Está vendo a túa boa? Parece que está afogando. De verdade, é que non aturo máis a miña boa. Ademais, a miña irmá está moi pesada co tema. Tía, non se seas así, é a túa boa. Aboa, estás ben? Vienes así toda a semana. Vas ao médico. Estuve, miña neniña, non te preocupes. Mellor, vamos agora. De verdade, seguirei, non te preocupes, de verdade. Ai. Teresa Sánchez, pasa a consulta 3, por favor. Bo día, Teresa. Bo día. Que? Como está? Ben, Veña, cónteme. pois levo uns días cunha tose repentina. E onte, nunha destas, cheguei a cuspir sangue. Vale, non se preocupe. Faremoslle unhas probas. Que tipo de probas son? Se ten tempo, podemos facelas hoxe. Son probas moi sinxelas. Sería unha analítica de sangue, unha broncoscopia e unha radiografía do tórax para ver se ten líquido nos pulmóns, vale? Vale, moitas grazas, doutora. Vale, Teresa. Estes días farille chegar os resultados por carta. Cando os teña, veña e xa falamos, vale? Vale, moitas grazas, doutora. Aboa, xa chegou a carta do médico. Cando vas ir parado? Pois podería ir hoxe. Non sei. Podo acompañarte. Eu teño o día libre. Non fe falta, miña niña. Non hai problema. Vamos. Bo día. Vexo que che ven acompañada. Que alegría. Si, hoxe si. Chegou isto. Deixame ver. Escoíteme, Teresa. Lamentablemente ten cancro de pulmón. Pero, afortunadamente, atopámoslo axiña. Voulle dar unhas pautas de un tratamento para que todo estea ben, vale? Tranquila, Aboa. Imos sair disto. Xana. Xana, temos que falar dunha cousa moi importante. Agora non me apetece, falámoslo logo. Se digo que é moi importante, é porque é moi importante. Vale. Pero que pasa agora? Que seguro que tampouco é tan importante. A Aboa está moi mal. Ten cancro de pulmón. Bo, iso seguro que é unha trola. Que pensas, que son parva? Isto é para que pase máis tempo con vosco. Non é broma, Xana. Non está ben. Bo, é a que queiras.
Nenas, ¿qué os parece quedar agora? Aboa, xa chegei. Que fago para xantar? Aboa. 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 Aboa, que che pasa? Contesta, esperta. Aboa. Aboa, esperta, por favor. Contesta. Aboa, por favor. A miña avoa, que está inconsciente no chan. Ten pulso, respira. Ten pulso. E ten unha patoloxía. Ten caure de pulmón, pero está baixo tratamento. Vale, tranquila, dígame a dirección. Santo Andrés, número 12. Vale, unha ambulancia está aí para ali. Moitas grazas. Vou chamar a Xana. Non colle. Frío. Xa cheguei. Nerea. Aboa. Que raro. Aboa. Mira, niña, ti sabes que eu te quero moito. E cando eu xa non estea, quero que coides ben da tua irmá, por favor. Tamén, por se non chego a poder volver a velo, dixe que a quero moito, que non lle gardo rencor por nada, e que non se sinta culpable, por favor. Aboa, tranquila. Todo va a sair ben. Uso cuarto de Sasancho. Cuarto 236. Grazas. Xana! ¡Apartade! Sinto, non podemos facer máis. Deixemos as horas con ela. Nerea, que fixen? Os últimos recordos que ten a boa de min son unha discusión. Vai pensar que non me quería. Que fixen? Xana, tranquila. Ela díxeme que te quería moito e que nunca che vai dar rancor. Pero es que eso seguro que o di para que me sinta mellor. Pero como vai a tolerar todo o que eu fixen? É que toda a miña culpa se lle fixera máis caso. Hoxe tenemos unha persoa moi importante para todos nós, que é a miña, a que lle quero dedicar unhas palabras. Benvenida a vos. Hai tantas cousas das que me arrepinto que me gustaría cambiar. Non sei ni como empezar. Quero pedirse perdón pola forma na que te tratei. Quero que saibas que estaré arrepentíndome toda a miña vida. Todos aquí sabemos que foses a unha es nos seus corazóns unha boísima persoa. E que destacarse por desexar sempre o ben para os demais. No día de hoxe, digo aquí, diante de todos, que nunca mereceches como fui contigo. Moitas grazas por toda a tua paciencia. Pero, por favor. Os últimos recordos que ten de mí son... ¡Se ríe, tío! ¡Se Abuela. La abuela te lo dice a ti. Ah,